verás que ben vas quedar. Estás preciosa. Quédache moi ben a nova imaxe. Odilo? Sí, son eu. Non pasa nada. Sí, estou só. Ben, vémonos, sí, onde sempre. Se algún día teño dereito a recuperar o teu amor, só será cando todo o mal que fixen sexa reparado. Viriato, que tal? Que foi? Pasou algo con María? Pasou algo? Escoitade, prestademe atención. Eu xa coñecía a Odilo antes de que chegase a Portozas. Odilo e máis eu somos amigos desde hai moitos anos. Coñecémonos na facultade. El foi o meu mestre. Cando veu a Portozas non foi para presentar o proxecto de ningunha corporación. O parque tecnolóxico foi unha farsa desde o primeiro día. Queres matalo ou que? Mato, me cago en diol. Ainda por riba venos a reflejar pola cara todo canto nos fixo. É que vas a mañar con eso, Manjo, e rematarte no cárcere? O único que vai acabar no cárcere é este cabrón. Tes razón. Veña, Belinda, chama a policía. Xa estaban investigando este elemento. Que? Agora mesmo. E pensar que caía ben a Celso? Espera, esa é a mellor maneira de perder todos os cartos. O sea, van aquí os cartos todos, logo. Isto é un tercio. A miña parte agora é voso de novo. Ainda faltan moitos cartos e podemos recuperalos todos. Isto estaba nunha conta nas Illas Caimán. Eu puiden sacalo porque tiña acceso ao código secreto. O resto está noutra conta, pero ese código só ten Odilo. Necesitamos máis. Un novo investidor, non sei, alguén da emigración, un millonario. Non hai ninguén así en Portosás. Crearemos. Vos diré de lo que queirades, pero que perdemos con intentalo? Eso mesmo dicía María antes de investir, que non podíamos perder nada. E xa ves como nos foi. Eu estou con Sabela, de Perdidos ao Río. Se sae ben, recuperamos os cartos. E se sae mal, quedamos como estábamos e denunciamos a Viriato. Teño que reunirme con Odilo, así que temos pouco tempo e moito traballo por facer. Quen vai ser o millonario? Pois necesitábamos alguén a quen non vira antes Odilo. Que? Xa está listo? Mais ou menos, pero ten un pase, Así está ben. Moi ben, don Vicente. De que estea crible, depende que toda a xente de Portosás poida recuperar os seus cartos. Así que sorte, Vostede é o único que nos separa da ruína máis absoluta. Ten que sair ben, Podemos traballar toda a noite para que logo vaia e saia mal. Nós xa fixemos a nosa parte, non? Agora todo está nas mans de Viriato. Odilo. Odilo. Aquí. Mamá! Mamá! Ei, que pasa? É que vin as pastillas e pensei que... Son pastillas de valeriana, Iria, para dormir. Ai, Dios mío. Habrá que ir pensando en marchar para casa, non? Fales en serio? E logo, que íamos dormir sempre de hotel ou que?
Lástima que o noso traballo sexa ilegal. Isto é unha obra de arte. Lenta, concienciuda e con amor polo detalle. A túa afección por estas cousas vaite perder. Fixamos algo grande e só podemos compartir o un co outro. Que me poden incriminar, sí. Pero que che fai unha raya máis ao tigre? Sabes, de cativo gustábame ver co meu pai o seu álbum de fotos. Guardaba todo. Tive unha vida sinxela, pero amaba tanto os seus recordos. A min parecíanme máxicos aqueles anos nos que eu aínda non existía. E nós que levamos unha vida máis que interesante, xa ves, non a podemos compartir con ninguén. Sí, con o seu compañeiro de cela. Que gracioso. Termai. Isto que é? Un tipo que se librou por pouco de perder os cartos. E a cifra que di aquí que quería investir é certa ou é unha errata? É certa. Mala sorte, puiden pensarlo antes. Vas ler o artigo inteiro? Espera. Ti chegaches a falar co tal Nemesio Portela? Pouca cousa, foi polo Concello con Couto, que ia presumindo de canto investira. Un par de payasos. Payasos sí, pero podres de cartos. Deixa correr. Hai que saber retirarse cando se gaña. É a lei do xogo. Como non me informaches das intencións deste home? Para min a estafa rematou. E desde cando Viriato Mariño se volveu tan precavido? Ou, o que é peor, desde cando decides ti que un traballo está rematado sen consultar comigo? Ou é que o pequeno besbello ortellou algo para quedar cos cartos do millonario? Ti ensináchesme que hai que picar e sair. Crees que se me interesasen os cartos dese tipo ia ensinarche o xornal? Sí, xa sei. Un emigrante millonario, unha vila que aínda non se decatou de que está na ruína, e un socio que me informa de todo a través dun inocente titular de xornal. É a trampa máis ridícula que vin na miña vida. Case tan ridícula como o nome que lle buscaches ao empresario, Nemesio Portela. Que te fodan, Odilo. Eu teño unha conta nas Illas Caimán e o meu retiro asegurado. Para min, esta obra de arte remata aquí. Adeus. Debeu ser un golpe moi duro. Non vou negar que pasei medo. Pero é nestes momentos nos que tes que te amosar máis firme. Arriscar sen inmutarte ata as últimas consecuencias. Nunca podes descubrirte. Estaba te poñendo a proba. Era inevitable. Odilo non se fía de ninguén. Pero tiña un punto débil, a súa autoestima. El sabía da súa influencia sobre min. A fin de contas, fora o meu mestre. Gustaballe intimidarme, amosarse superior. Por eso era importante resistir a presión e que el pensase que me tiña, como sempre, baixo control. O alumno contra o mestre. De película. Espera, home. Non sabes aturar unha broma. Veña, ven aquí e acaba o viño. E perdoa. Fagámolo outra vez. Do mesmo xeito. Vendemos a idea do parque tecnolóxico. El mete os cartos e nós marchamos con todo para as Illas Caimán. Vamos polos cartos dese tal Nemesio Portela. E se descobren a estafa antes de tempo? Hai que organizar unha cea. Temos que convencelo canto antes. Con 3 días ten que ser suficiente. Se Celia está en Madrid cos asuntos da CCCM e ti impides que María remexa a conta do banco, será fácil. Non é tan fácil. El, como investidor, quererá coñecer os investimentos totais. E cando pida un extracto, descóbrese o pastel. Ese é todo o problema. Parece mentira que non aprenderás nada no tempo que estiveches comigo. Fácil. Cando queira facer o investimento, pasamos os cartos da nosa conta a conta de Portozás. Que investigue, que remexa canto queira. E despois marchamos. Non hai perigo ningún.
Non decías ti que non se debía estafar 2 veces no mesmo sitio? Para que están as regras se non para saltalas? Ti confía en min. Recuperar o diñeiro non era tan fácil como lles contaches os de Portozás. Vaya situación. A miña estrategia non estaba funcionando como eu pensaba, pero polo menos seguía vivo. Eso mentres non te matasen os da vila. Se non me tiñan a min, podían dar os cartos por perdidos. Como que nos a todos con urxencia no Concello. Ainda que me odiasen, eu seguía sendo un cravo ao que agarrarse. Leía mala noticia suavizando a cunha esperanza que é como deben darse as malas noticias. Esta, creo que por moito que a suavices... Como que non está todo perdido? Moito peor que perdido. Este fillo de puta volviunos tomar o pelo. Esta vez estou vos dicindo a verdade. A túa verdade non vale un carallo. Vaime dar un ataque con todo isto. Ti aseguraches que hoxe teríamos os cartos de volta. Claro, o Dilo xa escaparía, non? Non sospeita nada. Ai, non. E logo, por que non volviu meter os cartos na conta? O Dilo é moi desconfiado, pero creo todas as informacións que lle puxemos no dosier. Entón? Quere coñecer persoalmente o empresario que vai investir os cartos. Mira que listiña. O empresario non existe. Pero podemos facer que exista. Xa. O proxecto non está morto. Non. O proxecto é imposible. Explícame como imos enganar o Dilo con don Vicente facéndose pasar por un grande empresario. É que vai no casar a primeira, por favor. O último que espera o Dilo é que toda a vila está implicada nunha estafa. Como que toda a vila? Este home toleou. Pensa que nos vai foder 2 veces. Primeiro convirtamos a don Vicente nun empresario e despois xa falaremos do proxecto, vale? Vos veredes. Son os vosos cartos e estades aí sen facer nada. Cando vos doan de verdade, xa os iredes buscar as Illas Caimán. Miriato, espera. Imos converter a don Vicente nun importante empresario como Belinda me chamo. Será unha broma. Non é ningunha broma. Que vos dicía eu? Panda de miñas xoias. É a única maneira de recuperar os cartos. Ti tes sorte de estares confesado, porque senón ia che dar para o pelo. Don Vicente, por favor, o futuro de todos nós está nas súas mans. Pero que me está despedindo? Que me converta nun estafador? Porque iso é o que me está despedindo. Estafar a un estafador non é o mesmo que o que fixo este. Eu non podo estar aquí escoitando isto. Convencio ti, anda, que eso dase che ben. E aínda que quixese, non tería tempo. Con tanto traballo como teño, non dou feito. A miña resposta é non. Ai, por favor, don Vicente. Eu garantolle que vais a ir ben. É que o problema non é se sae ben ou mal. Eu non podo facer este tipo de cousas. Ademais, se chegas a verse no arcebispado, excomúngame. Un pastor deberá enfrontarse co lobo se é necesario polo seu rebaño. Aquí o único lobo que vexo es ti. Perdoa, fillo, pero que estás me levando máis alá do límite. Hola. Papito, qué sorpresa. Espérate máis tarde. Non, un amigo tomou a man e dixenlle que non podía vivir sen a miña muller. Ai, outro amiguito, non? É que teño don de xente, xeo. Sí. Carmiña? Está arriba dormindo. Que tal, Pitos? Que hai? Ramonazo. Viriato, que tal? Vai, non sei que che dicir. Sí que sei o que che dicir. Como lle pase algo a Marilín, ou lle pase algo a esta xente, póñenche os collóns no chan. Estamos? Es un salvaxe, Petróleo! Vostede goberna no templo. Salvaxes? Pensades que sodes mellor que él, pero estades moi equivocados. Déxame que che axude, fillo. Como non faga o que lle piden, padre? Vanme matar. Non podo, fillo. Non podo. Vostede con tal de beber o viño da Eucaristía, a xente que se amole, non si? Con tanto nitrato, voulles preparar unha horta como o Gran Condado de Wyoming. Amigos, canto vos botei de menos. Que hai? Amigos, canto vos botei de menos. Xa.
Pero non cambiastes nada, estades igualiños. Home, só estivemos fora uns días, pero moitas gracias polo recibimento, Non, para min foron séculos. Bueno, estades algo máis delgadiños, pero xa enseguida vos poño o batón, eh? Que trouxestes para preparar a comida? Mira unha cousa, Lu, ti que faz por aquí? Encargoume Tarasido que cuidara da horta e de vos. E onde vai Tarasido? Tarasido foi pola muller. Xa sabedes que escapou con masaxista. Ao principio levaba bastante ben, pero logo empezou a visualizar o tema das masaxes, non sabes? E decidiu ir tras ela. Pobre, espero que teña sorte. Eu se de conta moi tarde que a quería. E esas cousas pasan. Vos vides pola da contraestafa, non? Moitas gracias por cuidar da horta, Elo. Nada, home, eso non é nada. Hoxe por ti e mañán por min. Pero, bueno, xa metedes aquí disposto a acción. Estou decidido a medir as miñas pistolas co estafador ese. E vou levar a súa cabeleira de recompensa. Mira, sí, pero eu penso que é mellor que esteas na sombra, xa sabes, agochado. Se te necesitamos, pois, asubeamos e punto, non? Ti tamén liches. O contrincante tamén merece unha oportunidade, non? Foi unha das miñas primeiras novelas. Eu daquelas era un escritor romántico. Pero, bueno, deixémonos de nostalgias, que agora hai que mirar cara ao futuro. Que tal se baixamos as cadeiras, preparamos todo, mentre Rosa fai unha desas comidas que fai ela, Mira, Lou... Co estómago cheo pénsase moito mellor. Todo se soluciona, non? Xa, pero... Xa fago eu. Vou mirar a ver que tedes por aquí dentro, tranquilito, Nunca pensei que botarían falta a Tarasido. Vexo moi difícil que don Vicente acerte colaborar. Hai que darlle tempo. Se cadras algúns fosen á misa máis a miúdo era de outra maneira. Eu non podo domingo, Pituso, non podo domingo, que o domingo é o día que teño eu para cumprir con Lindiña, máis a misa a que? A misa a que? Miña nai toda a vida. Fui a misa a rezar por min toda a vida. E mira ti que desfeita. E se non fora, como sería petróleo? Está ben? Mira, Viriato, María cando ven, porque sei que aparentar normalidade para que o Dilo non sospeite nada, pois vai ser necesaria a súa presencia. E máis estando Celia en Madrid. Sor Citroën ainda está en Madrid? Mira, ti volviche a falar con ela despois do asunto? Eu chámoa, pero non quere poñerse. A ver, dame o número. Aí está. O cuarto é o 204. Dale. Canto dano lle fixen a María. Chamei na hotel onde as deixara, pero non collían o teléfono. Eu nunca tivera remordementos. Estiveches namorado alguna vez? Non sei. Como os domingos teño que arbitrar. Quiteille o chan dos pés. Todo o que la pensaba que era a súa vida deixara de existir de repente. E por que non paraches? Estabas a tempo. Non sei que dicirche. Estaba como borracho. Era o golpe da miña vida. Eu son un estafador, Lisardo, é o meu oficio. Tive moitas dúbidas, moitos remordementos. Pero confiaba que o tempo curaría as feridas de María. Nunca pensei que eu puidese sufrir pola dor dos demais. Sí, por favor, póñame co cuarto 204. Sí. Boas tardes a todos. ¡Fillo de puta! ¡Fillo de puta! ¡Fillo de puta! Rosa. Rosa! Esta muller é como unha de nociña, Tedera que perdoar, que chegamos cansos da viaxe e ainda por riba estaba logo botando nitrato na horta. Mira, Carlos, as cousas non andan moi ben por aquí, por Porto Sás. O Dilo quere ter unha cea co suposto millonario e don Vicente négase a facerse pasar por outra persoa. Que non contesta. Mire, por favor, vaya ao seu cuarto, por favor, e dígalle que son Belinda. Sí, Belinda. Que se poña, porque non admito excusas, por favor. Sí. Ti que faz? Dándolles de comer aos peixes. Os peixes non comen croissants. Se lles gusta o pan, por que non lles van gustar os croissants? Ai, non sei. Eu non son un peixe. Non. Sen café non me baixa. Melgacho,
Ti vesme a min de empresario cheo de millóns? Home, kilos tes. E o bigote dache seriedade. Pero a min que hai outros que non teñen tanta pinta. Quen me dera a min facer doutro, ainda que fose só por un día. Pero nada. Teño que seguir aquí facendo de melgacho. Quero que saibades que eu non vou participar na contrastafa. Estou faltando ao meu deber, que sería levar isto por vía judicial. Entendémolo perfectamente, Isabela. Bastante fago mirando para outro lado, Sí, mirando para Albacete. Temos unha sorte nós con xuíces aquí en Portosás, xa. Non fales así, Petróleo. Sabela xógase moito nesto. Que? María, que tal? Estás ben? Sí, xa sei, sí. Enténdote perfectamente. Sí, confesou todo. Pero, no, María, mira, déxame falar, que é que dixemos cousas moi feas, sí, estábamos moi nerviosos, queremos che pedir perdón, María. Por que non ves? Rosa, Carlos, Petróleo, xa están aquí. Só faltas ti. Sí, María, sí. Claro. Ok. De acordo. Hasta logo. De acordo que? Que chega mañán que está facendo as maletas. Problema menos, home. E dixo algo de Viriato? Sí, xa podes imaginar, non? Sí. Que vai dicir de semellante cabaleiro? Grandísimo fillo de puta, que mirandernos... Rosa, mira. Eu teño confianza neste plan. Polo menos temos a parte de Viriato, non? Eu estou con Belinda. Ti non estás con Belinda en nada. Estamos, ovella. Eu tamén creo que imos recuperar a parte de Odín. Ai, crees? Ti non sabes o que perder, non? Sí, vai nos axudar os santos croques. Non faledes de santos tan pronto. Con todos vos, Nemesio Portela. Ainda me queda bastante que practicar. Ai, non podo creer. Nin eu. Eso quere dicir que sí? Sí. Gracias, don Vicente. Estamos salvados. Imos polo diñeiro de Portozás. Que? Sabela, Que? que carallo fai Ramonazo ca Garda Civil aí afoga? Chivouse. Que fago eu agora? Vostede séntese aí con Rosa e con Carlos, non se poña nervioso, E nós vámonos para o xulgado, que se nos ve aquí... Aí está. Boas tardes. Boas tardes. Home, estades aquí. Sí. Pois é que veño do xulgado, pero como non había ninguén. Que viñemos tomar unha infusión, unha tila, que últimamente non descansamos moi ben, Sí. Ai, non me extraña. Deben ser os nervios polo asunto este da estafa. Non, iso a min non me quita o sono, non. Pois a min sí que mo quita. Pois nada, calquera cousiña, xa sabedes onde estamos, Ala. Ata loguiño. Aburiño, xente. Arredemo. Desde logo que o diñeiro fai que a xente se comporte de forma ben rara. O diñeiro é tamén o aquel do ridículo, Sí. porque claro, non. Pero Lindiña máis eu somos da idea de que tendo saúde, que a nosa filla vai adiante. Pero ti non volverás a embarcar. Embarquei en Vigo e con Ricachón, Bichicoma, a marea mama cabeza, pero unhas cousas ocurríanse o tipo que estábamos en alta mar e o tipo Petróleo, fai o favor, píntame o folio, sentado pola mura, pero é nada de tabeiróns, había tabeiróns, claro, Este tiña ruídos a zapatillos 15 minutos, dixen eu aquí que tiña unha filla... Quere tomar algo? Si, Belindiña, ponme un cafeíño. Eso. Recora. Pero, vos non marcharades tamén. Rosiña. Rosa, que estás como a tapia. Sí, pero é que a caravana quedou sen gasolina por... Por buño. Sí, pola bomba. Sí, foi pola bomba. Claro, tivemos que chamar un guindastre para levála ata un taller e dixemos nós, xa que nos arrastrou ata aquí, ben podía levarnos a Portozás e ver como van as cousas e aquí estamos. Aquí está o café. Gracias, Belindiña. O que faltaba, o garda. A unha complicación sucedía e outra. A garda investigando o asunto podía tirar ao lixo toda a operación. Merda, non me quedan cigarros. Hostia, pareces do oficio. De cal? Deixo. Era importantísimo sacalo do medio. Matáchelo. Eu non son un asesino. Nunca utilizamos a violencia, nin o dilo nin eu.
Detéstoa. É curioso, porque cando entrei aquí pensei que esta ia ser unha situación violenta. Pero se me daba medo abrir a boca e meter a pata. Pero aléjome de que le veades a desgracia con tanta firmeza. Se non collemos pronto os estafadores, ides quedar todos na ruína. Pero esta é unha vila que nunca tivo a vida fácil e somos moi fortes, Non, xente moi forte. Eu que levo mal. Cala a boca. Vostede non me dixo que estaban todos desfeitos. Si, home, pero era un falar, era por dar conversación. Ademais, Pero Don Vicente. Sí. Don Vicente. Pero que raro velo de paisano. Acá lle ven o traxe e todo. Home, que onde hai percha, estilazo para arriba, barriga para dentro, Está ben eso de modernizarse. Home. Renovarse ou morrer, non si, don Vicente, Quen ia dicir hai anos, que a Benemérita ia perder o tricornio, por exemplo. Sempre aquí. E canto que gañaron, Ademais, o tricornio aquel metía medo, así tan negro, non? Ríanse de vos, turistas. O día seguinte pusémonos máis a obra. Tiñamos que traballar contra o reloxo, a data fixada da pracea estaba próxima. Que? Estamos, non? Que ben lle queda o traxe. Si, home, si. Ainda que a mona se vista de seda... Ramón, que te estou escoitando. E don Vicente, reláxese, Tranquilo, colla aire, respire fondo, fágame caso, sei ben do que lle falo. Quero deixar constancia de que estou aquí por unha chantaxe moral da vila. O completo. Está aquí por unha boa obra e todo o mundo yo agradece moito, ben sabe vostede que sí, Che, eso está por ver, Que eu estou aquí en contra da miña vontade. Se por min fora, xa tiña chamado a policía. Xa está ben, Ramón, non nos venda o favor. Se vas a estar rosmando, vai para casa. Ti cala, e vai dormir a túa carrilana, anda. E se non me dá esa gana, que? Ai, non. Ai, non. Ai, non. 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 Mi madriña, isto xa parece a verbena da paloma. Isto non vai sair ben. Primeiro suplanto a alguén que non son. Logo fun cómplice nun engano a un axente da orde. Que é o próximo que imos facer? A quen imos matar? Basta. Agora que estamos todos un pouco máis tranquilos, é o momento de comezar coa estrategia. Non se permiten erros, todos dependemos de todos. Eu desta morro. Pero a ver, quen lle ia dicir a don Vicente que ia acabar metido actor de cine negro, Non sei que non pasa nesta vila. Mira que rara. Estades todos un pouquiño tolos. Ai, si, muller, que ti és de Honolulu. Ai, pero non son un produto típico de Porto Sás, entendes? Eu son importada. De 5 kilómetros. Vai por aí, Vai ti. Vos pensades que viría todo de fiar? Mellor non falo. Home, para facer o que el fixo fai falta moito valor e estar moi namorado, Sorprendente sí que é, pero ese está tramando unha estafa maior. Daquela espera lle boa, non sae con vida de Porto Sás, Ai, muller, non fale de máis desgracias, que xa levamos un cargamento delas, Dixéronme que falaras con María. Que tal está? Bueno, imagina, pois levou un gran golpe, pero vai vir pra Cea, Xa parece que os busca. Pois este supérase, créeme. Mira que Viriato non foi o único que lle fixo mal, Antes de saber que enganara, xa todos estábamos en contra dela. Eu non, Eu tampouco. Hai algo que aínda non vos contei. Xa vos lo dicía eu. Volviunos enganar. Que non, Ramón. Veredes. A clave para recuperar os vosos cartos está no móvil de Odilo. Ajá. Como que no móvil? Sí. Odilo adoita guardar as claves das súas contas na memoria do teléfono, mesturado con outros números. Daquela, se lle quitamos o móvil ao Dilo e chamamos a todos os números, daremos con un que non dé sinal de chamada, non? Exacto, porque ese será o número da clave da conta onde están os vosos cartos. Normalmente non garda máis dunha clave a B. Xa, home, xa. E como lle roubamos o móvil sen que se decate, figura? Necesitaremos un móvil igual ao de Odilo. Este é o modelo. Fito será encargado de mercar. Sen problema, Ben, agora escoitádeme con moita atención, porque non podemos cometer erros. Don Vicente será o encargado de facerse pasar por Nemesio Portela, pero non é suficiente. Ramón, ti é o empresario máis importante da zona e amigo deste emigrante millonario, así que terás que estar na cea, de acordo? Con moito justo.
Rosa, ti Sí. Ti tamén estarás na cea. Terás que utilizar a túa condición femenina para entreter o Dilo, xa me entendes? Sen problema. Busca no teu interior, seguro que atopas ese lado femenino. Cando o Dilo chegue ao petróleo, Belinda será encargada de recoller as chaquetas para colgalas e nese momento dará o cambio. Aí entras ti, Fito. Terás que ir buscando a clave, revisando todos e cada un dos números que hai na xenda de Odilo. Cando días con ela, ordenas a transferencia a través do ordenador. Perfecto. Ben. E xa está todo. Pitusa e Lolis están avisadas para facer garda na praza por se volver algún problema. Ben, imos facer un ensaio e gravarémolo para polir os erros, de acordo? Viriato, eu que teño que facer? O teu será o traballo máis importante. Ti terás que supervisalo todo para que vaya todo ben. Viriato, boto a gravar. Sí, grava e pase o que pase, non deixes de facelo, de acordo? Vale. Non podo. Non podo. Vas poder, maldito cabrón egoísta, ou saco o corazón cunha culler. Mírame. Mírame os ollos. Sí. Isto é o primeiro que aprendín de Odilo. Trátase de desbloquear as barreiras do pudor. Estas cousas fanse en Hollywood. Para os actores, para entrar nos papéis, non sabes? María. ¿Qué cambio? ¿Qué guapa estás? Mira, ¿qué tal la viaxe? A viaxe ben, Melín. Alégrome moito de que esteas acá e que estemos todos xuntos. María, todo vai sair ben. Imos ao bar. Non, Melina, xa falaremos. Imos ao bar e falamos. Por favor. Estou ben. Respire, ese diafragma queda arriba, respire. Reláxese, don Vicente, reláxese, así. Pobre home, aínda morrer antes co susto. Non é pa tanto, Xa nos ensinou ahora unha técnica que... Unha técnica de fulminar repugnantes. Cala a boquiña. Isto é mesmo ca o tai chi, non? Tamén xoga con unha contraposición, en troques de ser a contraposición entre o yin e o yang, é tensión-relaxación. Desculpademe, é o momento de chamar o Dilo para poñer a funcionar. Sí. Aquí, dándolles de comer ás pombas. Como vai todo? Preto. Que máis ten? Como vai eso? Telacia concertada. Xa sabes que non quero que ninguén da vila sospeite nada. E que pasa? Porque alguén te vexa falando cun socio dun negocio respetable. Ata logo. Como está? Son Nemesio Portela. Vostede debe ser Odilo. Home, don Vicente, está un pouco exagerado, non? Sí, é certo, pero non vai mal. Pouco a pouco, Ben, Carlos, por favor, ponte ao lado de Rosa e fai como se foses Belinda. Sí. Nemesio, ten vostede nome de home poderoso. Déame a chaqueta, por favor. Nin te machejes a casma. ¡Me deas a chaqueta, mole! ¡Mira los ollos! Pero que berros son eses? Sinto, non a poden evitar. ¡Todo el mundo quieto! ¡Todo el mundo, Chávez! ¡Esto es un golpe de Estado!
Non se preocupe, home, estamos ensaiando unha obra de teatro. Escoitei uns versos que me puxaron tolo, Unha obra de teatro. Poesía de traxe, Dan Vicente? É que está moi metido no papel. Fai de mudo. Fai de tatexo mudo que está mal dos nervios. En realidade, a obra vai dun home que se ten que facer pasar por empresario para acadar unha fortuna. Pero honesto, que intervén o parvo da vila interfire nos proxectos. Ai, é moi original. Un pouco rara. Pero se os ensaios non paren por min. Seijan, que quero ver. En realidade xa non son horas. Moitas gracias, rematamos por hoxe. Pero... Está todo. Pensei que podería servir para o adestramento. Se don Vicente era capaz de aturar a presión, seguramente podería facelo. E o do móvil, por que non o dixeras antes? Ai, xa che dicen que sempre tes que guardar a última carta ata que sexa estrictamente necesario. Sigue, sigue. Verás. Parece a min que imos acabar por collerlle justo a esto de actuar. É divertidísimo. Eu penso que temos futuro. Sí, home, sí. Como a titiriteiros mortos de fame. Xa chegou a que faltaba. Xa estamos todos. Moi ben. Moita merda para todos. E para vostede, un carro inteiro de esterco, Dan Vicente. De Iquiña. Pois teredes que poñerme a día. Si, cando ti queiras. Se tes forzas, mulleriña. Teño forza, Ramón, non te preocupes. E se me desculpades un momento, podes pasar ao meu despacho. Xa me contou Belinda que o fixeches, e máis a idea esa que tes para recuperar os cartos. E por iso estou aquí. A mí non me importa que salves a Portosás enteiro ou que che dean un premio Nobel. Porque para min estás morto. E se teño que disimular diante do Dilo e facer que aínda son a túa parella, fareino. Pero que saibas que dentro de min só hai desprezo cara a ti. Non teño máis que decir. Sei que a miña palabra agora para ti non vale nada, pero... Xuroche que vou deixar a túa vida como estaba. E, aínda que non sirva de nada... Quérote. Precioso. Mike. Foi o día máis triste da miña vida. Para min as cousas sempre foron fáciles. Tiña o mundo enteiro nas miñas mans para facer con el o que quixera. Así de simple. Debe de ser por algún tipo de compensación. Que aquilo que eu máis quería no mundo por primeira vez non era meu. O aquí, lindiña, é estar tranquiliño e pensar que vai sair todo ben. E máis nada. Papi, todo vai sair ben. Todo vai sair ben, pero se sai mal, tremendo barullo nos metemos. Prenda. Ai, papi, non penses Ven neso. aquí, fai o fogo. A ver, repasamos outra vez. Como é o teu conto? Repasamos, a ver. Chega o Dilo. Pídolle a súa chaqueta, por favor. Collo a chaqueta. Almacén. Levo ao almacén. Ali fago o cambio de móviles. Rápido, E doulle o móvil a Fito. E xa está, é fácil. É fácil, é fácil. É fácil, pero mellor non é fácil. O que che quero dicir é o que... Xa que sempre nos mollamos nós, ti non arrisques nada. Se hai algo raro, ti non arrisques Claro, nada. Porque eu non papi. estou tranquilo, porque isto non é... Pero hai que facelo, é así. Xa está. Bueno, eso. Cal é o seu nome? Nemesio Portela. Onde vive? En México, DF. Pero tamén teño casa en Mallorca e en Barcelona. Cantos habitantes ten o Distrito Federal? 18 ou 20 millóns, non é fácil sabelo. Por que está interesado en investir no Parque Tecnolóxico de Portozás? Non son de aquí, pero débolle moito a esta vila. Miña familia era pobre. E o meu pai traballaba aquí no mar, en Portozás. Cando morreu, a confraría pagou os estudios porque miña nai non tiña recursos. E agora é o momento de devolverlle o favor.
En canto se estima a súa fortuna? E a vostede que lle importa? Estupendo. Como que estupendo se non soubo a última? É que non me acordaba. Xa sabedes que para min os números é unha cosa... Estivo estupendo. Soubo sair da situación sen poñerse nervioso. O que é máis importante, non se saído do papel. Viriato, xa atopei o móvil que me dixaches. Sí, é este modelo. Moi ben, xa lle podes levar a Belinda. Sabes todo o que tes que facer? A ver, espero na cociña a que Belinda faja o cambio. E cando teña o móvil do Dilo, empezo a chamar a todos os números. Despois, cando teña a clave, comprobo no ordenador que é a correcta, non? E despois doño un sinal a Petróleo para que che avise, e xa está feito. Moi ben. Ramón, intenta sacar temas de conversación. É importante que o Dilo non sospeite calquera cousa. Eso está feito, home. Verdade, don Nemesio. Está todo controlado. Moi ben. Algúnha pregunta? Podo marchar xa? Sí. Vémonos ás 9 no Petróleo. Eu vou falar con el para ultimar os detalles. Vale. Vámonos, vas. A cousa prometía. A verdade é que sí. En só un par de días convertíanse nuns expertos do disimulo. Pero mira cómo tardaches tanto. Dilo está a punto de chegar. ¿Qué? ¿Pasó algo? No, non pasou nada. Estate tranquiliña, por favor. A ver, qué arrugado. Oh, miña, no. Cambio, chica, pero qué estilo, está divina. Va, uns toques de nada. Ademais, eu teño sorte, porque con calquera cousa que me poña xa quedo. E que, Ramón? Como che vai, ó? Non me fales. Vai chegar a hora da sea e ainda non chegaron. Nin Viriato, nin don Vicente, nin María. Por non falar da alcaldesa, A quen se lle conte estar fora precisamente esta semana. Se cadra andará por Madrid lijando con algún deses das SM. Va. Tranquilo, home, tranquilo, que aquí chegamos nós para mañar o tema. Igual a botan falta. Dijas parvadas, estou de maravilla. Ata parece que estou máis nova. Ai, pois agora que o di Ramón, non sei se engordarías un pouco, Cala, rapaz. Fito, ti onde tiñas que estar, Ti onde tiñas que estar? É que teño a boca seca, non tes unha Fanta ou algo por aí? A Fanta meto-cha na cabeza, pasa. Trásme despois logo, vale, xa vou. Boas noites. Boas noites, meu home. Mi má. É logo que se celebra. Vai a mesa. Estades de festa. Home, sí, Ainda traballando, Perdón, asusteite. Non, é que non o oín chegar. Debo ser un pouco indio. Pois nada, pasaba por aquí, vi lume e entrei. Pareceme ben. A culpa é miña, son unha medrosa, pero pronto se me vai quitar o medo. Por qué? Dilo por algunha terapia que vas tomar ou... Sí. Unha moi boa. Non se pode saber cal é. Pois non. De todo o seu tempo. Pois imos logo. Claro. Vou ser a envexa de todos indo a cea acompañado dunha muller tan guapa. Pero é algo que se festexa. Vexemos moi elegantes hoxe. Elegantes, dis que como dixe outro, a cabalo rejalado non lle mires os dentes porque mona se quede. E quedas en cabalo, claro. E quedas en cabalo. A cabalo regalado, non lle mires os dentes, pero atendo aos clientes, Petróleo. Pon unha cervexiñanda, que a jorra non estou de servicio. E que quedou boa noite, non? Sí. Mira, que eu tiña que falarche de algo moi importante. Agora non, Carliño, non me respondes. Imos fora que aquí hai roupa tempo. Pero máis tarde, xa. Non, agora. Pero onde me levas? Que iso basta. Aí estivo rápido Carlos, carallo. Estades todos preparados? Sí. Ti xa vexo que sí. Ben, María e don Vicente? Non sabemos onde están. Ainda non apareceron. Pois xa é a hora. Boas noites. Boas noites. Ai, cada vez que che vexo no Porto estás facendo cousas raras. Debín tomar algo que me fixo mal. Que vergonza.
É que entre os puros que me fan fumar e o viño da comunión de tantas misas como dou... Afogo! Mira, respira fondo, Fai así. O malo é que me esperan ás 9 para cear. Que horas son? As 9 menos cuarto. Ainda teño tempo. 15 minutos. Se botas unha cabezadiña, íame sentir mellor. Ti que tes algo parecido a un reloxo, avísame. Sí, home, sí. Como ando claro, últimamente. A alcaldesa non veo. Non, está en Madrid, con os asuntos da CCM. Ou eso di ela. Pois que lástima, apetecíame saudala. En fin, xa sabedes que o do Parque Tecnolóxico está resultando un éxito. De feito, estamos en contacto con empresas de Finlandia e Noruega, países punteiros en materia de novas tecnoloxías. Que maravilla! Imos ser ricos. Seguramente en menos tempo do que pensades. Ai, eu non sei que imos facer con tantos cartos, Ben, en canto chegue don Nemesio sentamos, se vos parece. Tampouco é tanta presa. Boas. Son Nemesio Portela. E vostede será Odilo. Son, sí. Como soubo? Fácil. Os demais xa os coñezo. Claro. Non tiña bigote. Certo, tiña bigote. Pero non me encontraba con ele e decidín cambiar de look. Cariño, sentamos. Sí. Mira que bonito, que bonito, Que che dicía, onde vou estar eu mellor que aquí? Mira, eu tiña unha tía avoa que tiña un gato moi grande. Ela sempre dicía... Carliños, dixeches que tiñas unha cousa importante que dicirme. Bueno, que che estou dicindo? Pero non ten nada que ver con a estafa, meu. Todo o seu tempo, home, veña, imos para a caravana. Ai, non sei moi ben de que vai isto. A ver, ti queres resolver o caso máis importante da Costa da Morte nos últimos 50 anos, sí ou non? Pois sí, pero acábame canto antes co que teñas que dicir, Xa é bastante tarde, estamos lle dando voltas ao mesmo unha e outra vez. E unha e outra vez. Mira, eu sonche moi observador, sabes? Xa de pequeniño non perdía ollo de nada. E que máis? Pois que a xente en Portozás ten medo a falar. A ti tiñas razón nas túas sospeitas. Sabía que algo raro pasaba. Porque non é normal que a xente non lle importe perder o seu diñeiro. Ti tamén és un salvador, Veña, imos para dentro. Ai... Desculpe, pode darme a súa chaqueta? Non, gracias. Está ben así. E vostede? A miña tamén está ben. Dígame, como lle vai a México co Tratado de Libre Comercio? Tengo entendido que houve algunha discrepancia. Verá, o tratado é como todo. Os peixes non veñen á rede porque alguén asina un papel. Eu fago sempre así, Os políticos que asinen o que queiran. Sí, señor. Ten toda a razón. Estou de acordo 100% con vostede. Agora que facemos, va? Tirar pa diante, lindiña, tirar pa diante. Propoño un brinde. E por que brindamos, Pois pola comunidade galega en México, non? Pareceme moi ben. Os brazos ben arriba. O dito, pola colonia galega en México. Un país que, como toda Latinoamérica, trata moi ben os emigrantes. Saúde! Saúde! Conta 15, e parece non almacén. E vostede xa escuitaría falar da iniciativa da confraría para facer unha lonxa virtual, non? Sí, deso se fala no sector, sí. Porque o tema vai moi avanzado. Mais ben avanzadísimo, Dentro de nada xa nos poñen o sistema electrónico e todo. Sí, calquera actividade humana vai se ver transformada pola tecnoloxía das telecomunicacións, é un feito.
Pero vai todo tan rápido, non? Que un nin se dá conta das novidades. Vou dicir unha cousa. A mi Jodilo non sabe comer os percebes. A ver, sí. Que Hai fan mal. que comer a cabeza. A cabeza é o máis gorentoso. Ademais, a cabeza do percebe ten propiedades. Xa me entende? Sí, dijo yo eu. Eu sen un móvil non podo facer nada, entendes? Mira, Rosa é a única esperanza que nos queda, é a última, pode facer o cambiazo. Vale, hai que ter paciencia. Sí. Que facemos? Que fala modo, estate tranquiliño, fala modo. Ai, mira, tampouco lle veres a él, Fimos a cajar todos, todo no vendo. Ai, Fito. A ver. A ver, mira. A ver, hai que pensar. Pensa algo. Ya estou, Fito. E ten que ser moi divertido o de estar o luns aquí, o martes en Noruega, o mércores quen sabe onde, non? Non, é bastante monótono. En realidade, paso casi todo o tempo na ponte aérea. Case non vexo nada. Pero seguro que ten unha moza en cada porto, a que sí? Eso sí. En absoluto. Sobreestímame. O meu son viaxes de negocios. Brindemos outra vez. Por Portosás, o novo motor económico de Galicia. Por unha vila que encara o seu futuro cheo de progreso. Moi ben falado, sí, señor. Sí, señor. Brindemos, pois, polo século XXI. Perdón. Sí? Non podo falar contigo agora. Chámote mañá a primeira hora. Vale. Ata logo. Perdón. 2 horas aguantándote, moito aguantar, moito aguantar. Tómalle outro. Tu non quero máis, O único que quero é irme dunha vez. Pero que presa tes, home? Como que presa teño? Sacasme do bar dicindo que me ias contar algo importante e ainda me estás esperando, cona. Era iso. Mira, cando Mergacho comezou así Mira, a Rosa a pescar... Marcho, non te aguanto máis. Non sexas maleducado, Prefiro ser maleducado a non caerme morto da aborrecemento aí. Pero espera, home, espera, tranquilo. E parece que vamos a acabar sendo socios. Aínda que vostede vai ser o investidor privado máis importante. Pois vou vos dicir unha cousa, A min non me importa que haxa alguén que sexa o primeiro investidor privado. O caso é que, de feito, o primeiro investidor é a propia vila. Non é certo, Odilo? Sí, é a política do proxecto, sí. O caso é que está indo todo moi ben, non, Odilo? Sí. Petróleo, pero non ten moita cobertura aquí, Temos moi pouco tempo, Fito, temos moi pouco tempo. Eu non sei o tempo que temos. Mule, fai o favor, búsquelle a cobertura, eu que sei como é. Aí vamos. Meu Deus! Chego tarde! Vai me matar! Non, se ter diñeiro é importante. Pero máis importante é ter amigos. E eu teños. Claro que as máis das veces non os preciso. Mellor dito, prácticamente nunca. Pero sei que están aí para cando os necesite e que non me van fallar. Moi interesante esa filosofía de vida. Eu non é por interromper, pero creo que chegou o momento de falar de negocios. Eso, que os negocios son o meu. Sí. Encantado, son Nemesio Portela. Perdoe o retraso. Nin caso, ese é o parvo da vila. Sí. Está fatal. Cada día pensa que é unha persoa diferente. Pero se ven ser todas as noites. Veña, que tenga sopa na cociña. Veña. Ala. Pasa. Que hai sopa, Non se preocupen, é completamente inofensivo. Infeliz. Sí, diga. Non. Equivócase. E ti tamén. Isto é o que se consegue por traballar con afeccionados. Unha chapuza. ¡Quieto! Date sentadiño, Viriato. Tiñas un plan, non?
Tiñas un plan, Non, ti. Petróleo! Quieto, tiñas unha merda de plan. Ti tes merda na cabeza. Agora imos falar ti e máis eu. Arreda Viriato. Dame o número de conta. Vito, non fagas eso tanto, Belinda! A miña filla non vai mendigar porque estes dous se quieren quedar cos nosos cartos. Arreda Viriato. ¡Quieto! ¡Fito! ¡Fito, esme! ¡Date tranquiliña! ¡Ponte aquí conmigo, Fito! Fai caso do que che din. Podemos chegar a un acordo. O único acordo que imos chegar ti e máis eu é que como non me deas o número, has de acordar de min toda a túa puta familia. Arreda! Petróleo, ponte tranquiliño. Aparta, Fito! Fito. ¡Quieto! Non, Petróleo, isto non foi o que falamos! Que máis eu non temos nada de que falar, nada! Baixa, Alba! Ainda podemos recuperar os cartos! Aburres, Viriato, aburres a María Santísima. ¡No! ¡Aburres! ¡Non hai médicos nin hai nada! ¡A clave! ¡A clave! A clave é 041260. ¡Fito! Vale, 63. 63! Vale. Chequea eso, veña! Petróleo, a clave é a correcta. Moi ben. Pois que chequeto! Xa tedes os condenados cartos, chamado unha ambulancia. ¡Pasa conta, quieto! Como vai eso? Vai ben. Arrédate! Tranquilo, Petróleo. Como vai eso, Fito? Vai ben, tranquilo, home. En fin, señores. Teño asuntos moi importantes que resolver, así que se me desculpan. Debo marchar. ¡Ponte quieto aí! Non me vas disparar. Lástima que todo fose por unha muller. Petróleo, xa está. Xa nós, oídes? Xa está, xa o temos. Non fai falla que me veles, Carlos, que parece un fiambre coa custodia. Escoita. Pero que me deixas en paz, que bolos para a caravana? Eses mesmos barcos... Quero ir ao petróleo, déxame en paz, que non te escuito. Adaptaron eses barcos de pesca e fixeron... Mira, que repunar. Déxame en paz. Petróleo, non. Saca de aí. Imos dar outro paseo. Saca de aí. Mira, a furra dos daneses, víchela de noite. É preciosa, Xa me tes farto, déxame en paz. No, é que che quero dicir unha cosa, non che podo dicir no petróleo, home. Algo pasa aí dentro se tanto te empeñas aí que non vai. Está ben. Ti gañas. Eu son o estafador. Veña, préndeme. Foi todo idea miña. Veña, que me prendas, home. Pero que te dai yo? Pero ti estás mal da cabeza. Prendas moras, se non me prendo eu, Se non me prendes, te prendo eu. Ola aí, incompetente. Manolo, non vería o meu gato, non. Perdiuse Tristán, non sei onde me vai. Anda a saneira, pitusa, vai a impresión que me metiches. Deixa de vivir libre, Deixa de vivir libre. Ai, que me lastimas. Pero que carallo pasa aquí? Tranquilos. Xa está. Todo ben. Xa pasou todo. A min ides ter que explicarme moitas cousas, Porque o responsable da desfeita hai de pagar moi caro, Moi caro! Moi caro! A mí extrañábame que de morto me estiveses contando toda a historia. Moi hábil. Como sempre dio Dilo, hai que ter prevista unha porta traseira. Dache algo de pena. Home, é algo extraño. Ela ensinoume a ver a vida de outro xeito. Supoño que no fondo estará orgulloso, aínda que non podo evitar pensar que o traizoei. Fixeche lo correcto. O que non entendo é por que te prenderon. Verás, o garda non entendeu moi ben as explicacións que lle demos, así que sufrí un ataque de nervios e non me quedou máis remedio que darlle un par de lavazadas. Para que reaccionase, xa me entende. Por agresión á autoridade. Curioso. Sairás pronto. Creo que sí.
En calquera caso, esta é a condena que menos me vai custar cumplir. Non desesperes, compañeiro. Oes, xa sabes o dito. Quen rouba un ladrón